nestes últimos anos. A nosa cita anual. Así que dime nome completo. A nosa conversa anual, Diana González Domínguez, aquí presente na 20ª edición da MICE. Síntome parte da MICE, e a MICE é unha parte importante de min. Como cineasta, pero non só, porque, como dicía outro día na estrela de Resonancias, nacín noutro lugar, pero crecín na MICE. Aquí fundando diferentes pasos, seguín formándome. Este ano presento novo traballo, o último, pero non é algo de agora, é algo que xa ven de atrás. Que é importante, ou de alguma maneira para min confirma que este é un espazo, sobre todo de liberdade, así como sinto, porque sen liberdade non podemos crecer, nin coñecer, nin ser o que somos. Entón, este é un espazo onde poder traer aquilo que faz con liberdade. Sobre todo esperemos que non sexa a última edición da MICE. O menos importante é quen estea detrás de cada peza ou de cada traballo. O importante é que se siga facendo. Iso é o verdadeiramente importante. E que despois haxa este espazo onde se poida amosar, conversar, e realmente recoñecernos. E iso representa a MICE, un espazo de encontro, un espazo onde cabemos todas. A mellor estrea que podía ter Resonancias, porque, claro, cando falamos dunha curta, normalmente ela vai acompañada doutra ou doutras. Entón, aí o traballo de programación é onde máis se ve ou se nota. E foi maravilloso sentir outras resonancias, dialogando con, espero dicilo ben porque o nome longo, tan pequeninas, tiñan o ar de serem já crescidas. Con ese filme de Tania, claro, descubrila a ela na pantalla e ver como os filmes falaban. Estas cousas son máxicas, non? E iso sí que só pode acontecer, nun festival onde hai unha programación coidada. Así que, bueno, foi unha sesión interesante porque, sin saber moi ben unha da outra, aquí nos encontramos, e o máis importante que as dúas desde diferentes perspectivas, con diferente natureza, non só da nosa procedencia, pero tamén de como foron feitas cada unha das pezas, e ver que temos ese común. Realmente é iso que lle dá aínda máis sentido a isto. Ver que o que eu fago, a mirada que lle poño a algo, ven outra, e a completa, e a continúa. E iso foi o que aconteceu outro día na sesión de curtas. É onde máis me consigo encontrar con creadoras, e ademais tamén acabámonos encontrando creadoras que non só facemos cinema, que é realmente un ollar moito máis amplo, porque o noso traballo vaise nutrindo de moitas outras ferramentas que non só a do cinema. Eu sinto que as que nos acabamos encontrando aquí, para nós o cinema é un medio, pero non é o fin. Entón, aquí tamén non só caben diferentes películas, senón diferentes maneiras de facer e de achegarse a diferentes realidades. E a máis, na sesión do outro día, xuntámonos, houve esa confluencia entre Galiza e Portugal, que claro, cando nos contamos, acabamos por encontrarnos. E así foi dentro e fora da pantalla.